Bueno, es que non podemos estar máis de 3 persoas na mesa por cuestións do COVID, que cabe unha distancia e temos que respectar. Antes de dar paso ao debate, eu quería presentarvos a Encarna Otero. Evidentemente, a maioría, creo, de nós sabemos quen é, pero como todos os demais participantes, hai que presentala. Entón, Encarna, e además especialmente está aquí hoxe por algo, como comentaré a continuación. É unha figura moi importante na nosa cultura política. Ela é historiadora, docente, política, tamén últimamente traballa moito no ámbito do documental, como xa se comentou antes, estivo detrás da elaboración do documental A Luz do Negro, elaborado polo Consello da Cultura Galega en relación precisamente a todas estas temáticas. Pero un dos motivos polos que está hoxe aquí, ademais de por todo isto, é porque, como xa comentou tamén antes na intervención sobre Fontao, ela foi unha das que promoveu precisamente que as minas de Fontao se fixeron un traballo, hai unha inversión detrás, e todo isto, bueno, pues creo que a fai convertirse nunha das voces que debería estar hoxe aquí moderando este debate. Non me vou a estender porque creo que agora é importante dar a palabra aos demais. E o que sí, se alguén quere falar, como estamos grabando, por favor, levantade a man, pasamos vos o micro para que quede registrado e dicide vos o nome, se queredes. Vale. Boa tarde. Como aquí se indica únicamente que teño unha certa edad, se nota ben, non? E iso pois implica un certo percurso de traballo, nada máis que eso. E eu tamén quería hoxe agradecer o poder estar aquí neste territorio que efectivamente a veces parece tan longe, e que normalmente asociamos sempre Galiza, a este mundo da lousa, e así, non? Porque a cantidad de cousas que desde que chegamos pola mañana hasta ahora coñecimos e, por tanto, aprendemos, reforza a idea de que é moi necesario que os proxectos que transmiten memoria, e ademais eu creo que o que estamos tratando aquí a respecto de Casallo, como foi no Fontao no seu momento, o que estamos transmitindo é a memoria do traballo. E é moi importante manter a memoria do traballo, porque a dignidade das persoas, e neste momento eu xa non digo ni de cambio, de transformación, de revolución do mundo do traballo, porque o estamos vivindo, é moi importante manter esa memoria e saber de onde vimos, homes e mulleres. Por lo tanto, facela visible. Eu creo que isto, neste espacio, é unha das cousas que está máis presente. Por eso, todo aquilo que non se faga a partir das comunidades, que son os que acumulan a vida do traballo, non vai a ter sentido. Vai a ser simplemente un espacio para visitar. E desde logo o turismo de visita hai moito, pero que precisamos de turismo de vida. E iso é o que me parece a min que hoxe aquí se estuvo tratando todo o tempo e que debe de estar en todos os proxectos que se elaboren. Porque ainda que aquí conseguirades, por exemplo, no Fontao, verdad, que tuvemos a inmensa sorte para rehabilitar todo o que se fixo, naquel momento desde o goberno bipartito, solicitar axudas europeas e conseguimos fondos europeos para poñer en valor un patrimonio, que era o patrimonio do traballo, porque o que hai no Fontao é o traballo da minería, que ali quedou. Conseguimos rehabilitalo. As vivendas están habitadas, evidentemente faltaría máis, pero todo o resto do patrimonio, como moi ben dixo Diego, está pechado. Por que? Bueno, pois porque naquel momento ali había unha comunidade de veciños, Minas da Brea, que incluso recuperou a festa de Santa Bárbara, e que estaba moi activa na dinámica daquele seu patrimonio. Por tanto, eso é fundamental e imprescindible, porque senón, de nada vale, o sea, solo como patrimonio se conserva aquilo que se habita, é dicir, aquilo que está vivido polas persoas de ali. E a partir de eso, esas persoas se saben contar os seus relatos demais, ese espacio podrá ser vivido por outras persoas. E isto nos proxectos museísticos de que temos sempre en conta. Non só o relato da memoria, senón o relato de transmisión das persoas que ali habitan.
A mí unha das cousas que máis me impresionou en Inglaterra cando fui a visitar as minas de carbón do norte de Inglaterra, da zona toda ao norte, do Yorkshire e de toda esa zona, é que os mineros que viviron a loita ca Thatcher do peche das minas eran os que estaban ali na mina contando a mina. E o relato daquele museo o que tiña era a historia da minería desde a época do Grisú traballando os trappers, é dicir, os nenos e cas galerías arrastradas por mulas para poder sacar o mineral hasta as grandes tuneladoras de hoxe e toda a historia das folgas que viveu a historia da minería naquela zona hasta que as minas pecharon. Evidentemente todo eso era o que ali íbamos a ver a xente que íbamos. E iba muitísima xente a vivir. E todos os postos de traballo novos, imprescindibles, que se quedaron en torno a esa actividade. Porque eso era tamén memoria e transmisión do traballo. Entón, a nosa experiencia para ben e para mal, Diego, no Fontao, tamén é esa. Dicir, no Fontao se fixeron cousas, había unha vontade política de facelo, se puxeron en marcha, ali se iba a facer o taller da memoria da minería galega, ese era o proxecto, coordinado por moitas consellerías, porque ali estaba medio rural, estaba educación, estaba industria e estaba a nosa consellería que era propietaria do ben, que era a Consellería de Vivenda. A única vez que o goberno galego tuvo a Consellería de Vivenda, hai que decirlo tamén. Bueno, pues todo eso, pero ao final funcionou aquela mentre funcionou a Asociación de Veciños de Minas de Abreu, acompañado dunha vontade política de poderlo facer. Pero incluso, se a vontade política non existira, se a comunidade seguía funcionando, estou segura que ali habría vida. E iso é imprescindible. O que se decía respecto do Museo de Enerxía. Ao final, todo ese espacio que ten, pois a memoria do traballo da xente que ali estivo. E agora, novos postos de traballo transmiten esa memoria e xeneran riqueza de todo. Por lo tanto, isto a mí era un pouco para darnos as gracias por todo o que aprendín hoxe aquí, que eu, polo menos personalmente, aprendín moito, e por ver, sobre todo, unha cousa que a mí me parece imprescindible, unha comunidade viva. Seguramente moi vinculada aos novos postos de traballo, non digo que non, porque o que vemos por aí tamén xenera traballo, pero que xenera traballo e destroza. Pero tamén a minería do wolframio destrozou. Non podemos idealizar nada. Non podemos idealizar nada. A minería do wolframio tamén destrozou, e non contamos aquí as mortes que tiña o wolframio detrás. Moitísimas. Moitísimas. Tamén tiña vida, porque moitos dos presos que foron a traballar ali, por exemplo, fixeron que nos anos 40 houbera escolas mixtas alimentadas pola Institución Libre de Enseñanza, cousa que nos outros sitios non era posible, porque a represión franquista impedía incluso ter escola. Por lo tanto, todo isto hai que sumarlo, é como, bueno, hai que sumarlo todo, non? E, sinceramente, a miña opinión é que aquí tedes moitas posibilidades de facer cousas, pois adiante. Porque se algo temos que aprender é que a capacidade de soñar debe ser fundamental para a humanidade, pero temos outra vida, que é facer que os soños se cumplan. E agora podemos empezar o debate tamén. Eu só vos advertía eso, que todo BIC conleva a elaboración dun plan director, e unha vez que o plan director está hai que aprobarlo, e unha vez que está aprobado, para que, o que tú decías, porque senón o BIC é como unha faixa, é un corset. E o corset ten unhas obrigas, e as obrigas son ese plan director que encaixe todo o que hai que desenvolver ali, e logo a partir disso se poden facer actuacións pequenas ou grandes. Eu tamén son das que penso que todo é como os forúnculos ou os tumores. Cando son moi pequeniños arrancan, cando son grandes son imposibles de xestionar. Galicia está chea de proxectos empezados pola cabeza, pero sin pés, que nunca foron a ningún sitio. E vos digo que en Santiago temos uns cuantos, que nos costan moi caros a todos os galegos e galegas. E non digo máis. Por lo tanto, eu tamén son defensora da miña experiencia de traballo de empezar as cousas por pouco. Ao mellor é unha cultura moi femenina, unha economía moi femenina. Empezar as cousas por pouco e logo que vayan medrando. Porque sempre son xestionables, por revés non. E é unha cultura moi masculina. A de facer cousas grandes. Sí. Por favor, di o teu nome, porque se... Hola, eu chamo Javier. Eu quedoume na dúda aí, volvendo ao tema BIC, que me comentou Laura. Parece que xe entendín que teníamos que pasar polo Concello para chegar a eso. Porque se temos que chegar a ese extremo,
Non hai que pasar por No, porque eu non quería entender, pues era a duda que me quedaba, pero que se quería comentar, porque eu pensei que se tenía que ser, que era un trámite que había que pasar polo Concello, porque aí xa me deixan moita duda, se temos que parar polo Concello, temos moi chulo, moi chulo. Non, ao que me refería a que para que sexa un caso de éxito. Non foi ela que nos comentou, cando eu creo que lle entendí, que había que fazer os trámites a pasar, solamente era eso, nada. Normalmente, os concellos logo que teñen a capacidade no desenvolvemento urbanístico de actuar despois, no, un BIC se pode declarar por, bueno, se pode incoar o expediente por un grupo de xente. Perfecto, nada, só tiña esa duda. Despois, Porque como se comentou Laura, antes non se comentaxe que o Concello temos bastante hecho. Non, ao que me refería é que para que a declaración do BIC sexa exitosa, o que cumpre é que as administracións vayan todas a... Todas xuntas. Todas xuntas, era o que eu quería decir. Venga, moitas gracias, nada máis. Se unha declaración de BIC que facedes aquí a comunidade, imaginade, vostedes unha asociación cultural, xuntades a documentación, se levan o aval do Concello e da Diputación cando chega a Xunta de Galiza, teñen seguramente máis posibilidades, pero teñen máis posibilidades, pero non ten por que ser, claro, non ten por que ser, pero bueno, sí que é verdad que hai que poñerse realista. O que sí ten que aprobar despois o Concello, vamos, ten que informar, non aprobar, perdón, é o plan director. Informar. Bueno, co tema do BIC sí que me gustaría comentar unha cousa. Efectivamente, como di Encarna, unha declaración de BIC, neste caso, se queredes que sexa como paisaxe cultural, evidentemente ten que ter unha delimitación de todos os elementos que forman parte desa paisaxe, traballo que tedes adiantado precisamente polo que se fixo estes anos, pero logo tedes que conceptualizalo como paisaxe, é dicir, explicar que tipo de paisaxe queredes declarar e como queredes declarar. Pero logo ten toda outra serie de elementos, a parte histórica, descripción detallada dos bens, etc. Pero antes de chegar á fase do plan director, ten que conter un plan de xestión, é dicir, un plan de usos. E aí é onde é fundamental que xente que vive en Casallo e que, desde aquí, teñades claros cales son os límites que vos mesmos vos queredes poñer ou non. Entón, é moi importante, e esa é a diferencia, a maior parte dos bens de interese cultural que están declarados en Galicia, efectivamente están declarados de arriba a baixo, é dicir, é unha proposta das estructuras que, neste caso, son as administracións públicas que teñan a competencia para declarar os elementos, ou ben de interese cultural, ou ben elementos catalogados. Neste caso, hai algún caso, que non moitos, que é o revés, que de abaixo arriba. E este debería ser o caso, porque é un patrimonio moi complexo, porque implica moitísimos intereses distintos, porque é un patrimonio habitado, etc. Entón, sodes vos, creo que tedes que ser vos, a comunidade, a que decida que hai que protexer en Casallo, como hai que protexelo e cales debe ser ese plan de usos. E logo, evidentemente, a partir de aí, unha estrutura feita, etc., falar con todos aqueles elementos que van a estar detrás da administración dese BIC. Por unha parte, evidentemente, a administración autonómica, que é a que ten a competencia para declarar ben de interese cultural, pero despois, se ben sabedes, na última lei de Patrimonio Cultural de Galicia, as competencias en materia de patrimonio están transferidas aos concellos. Vale? Eso non quere decir que a protección dependa do concello, pero están transferida a súa xestión aos concellos. Entón, de algún xeito, tedes que intentar buscar o equilibrio, porque sí que vai ser moito máis fácil facerlo desa maneira que facerlo da outra. Que se pode conseguir a declaración de BIC? Sí. Pero hai moitas declaracións que teñen fracasado porque non hai esa convivencia entre a comunidade e as administracións públicas, ou porque se declara desde arriba e a comunidade non está de acordo. Si evidentemente eu declaro ben de interese cultural unha zona que ten socalcos, despois non se poden modificar os socalcos sin unha
sin un permiso. Vale, eso hai que telo moi claro. No que tedes que ter clarísimo na comunidade tamén é que no caso de que isto se faga tedes que ser vos parte dos xestores, é dicir, os postos de traballo que eso se genera, e que eu creo que hai que pensar nesos términos tamén, teñen que ser da comunidade. Non vale chegar con un autobús un día, vir 2 horas, porque senón ese ben nunca tendrá o valor de transmisión de memoria e de coñecemento que vos se podedes dar. E iso é moi importante, porque estamos vendo que, e además hai que falar en plata, o sea, Galiza se está convirtiendo nun recurso turístico importante, porque aquí chove, e que temos que falar xa do 2021 adiante, estamos falando de preservar unha memoria, pero hai que falar tamén da sociedade na que vivimos. Aquí chove, aquí se respira ben, aquí se come ben, aquí hai moito patrimonio natural, construído, porque temos un territorio moi humanizado e temos un patrimonio riquísimo, riquísimo. E todo eso é un recurso. E un recurso que a xente de fora está apreciando moi ben. Por eso compran aldeas enteiras. Ou por que vos pensades que compran aldeas enteiras? Porque son tontos. Oi, que comprou esta aldea? Son tontos, non? Ou son tontas? Non. Saben moi ben o que están facendo. Moi ben o que están facendo. Eu creo que a comunidade, neste caso vos, que estáis además iniciando un camiño con todos os valores que tedes que ser conscientes de que ese camiño implica que vades a ter aquí economía que tedes que xestionar vos. E además tedes xente para facelo, decir, e evitar algo fundamental que a nosa xente mellor formada na que investimos diñeiro, cariño e traballo se teña que ir fora. Pois mira que ben que facemos un bon negocio. Os recursos de investimento e de formación, o I máis D máis I, feito do capital humano, permitimos ir para fora, pois o capital humano é o único que non se recupera, porque o patrimonio está aí, se recupera o capital humano non é. Iso tamén o tedes que mirar para analizar todo o que queredes facer aquí. Ninguén se anima. Bueno, teño unha pregunta. Pero espera. Hola, eu son Cris. Que imaginades vos ou xente que vives a partir de Casallo que sería ese BIC? O sea, porque a mí personalmente me cuesta pensar as cousas máis algo de edificios ou sitios visitables, etcétera, etcétera. E agora que está, bueno, que está vendo certa tendencia e empeza a haber moitos roteiros para visitar a minería nesta zona, etc. Vos como imaginades que pasaría despois da declaración de BIC? Como imaginades que ese BIC en 5 anos? Ou en 10, non sei, en 3? Igual, non sei se alguén quere... Sí, a ver, o tema é o seguinte, xa comenzando a falar en plata. Un dos aspectos que no desenvolvemento deste proxecto tiñamos claro que aquí había, é o que queríamos demostrar tamén coa presentación, que aquí había algo que tiñamos algo que proteger, tiñamos algo esquecido, un patrimonio moi importante que está esquecido, que é moi difícil trasladar a certos espazos, sobre todo os espazos de administración. Todo o que nos temos feito coa administración en xeral, salvo no caso, por exemplo, do Consello e tal, foi bastante frustrante, no sentido de que non lográbamos facer entender a importancia que ten isto, incluso con un espacio onde non hai só os chozos, que administrativamente unha cousa, podería falar horas sobre o traballo inmenso que fixemos para facer entender a patrimonio, que isto é patrimonio, ainda así é como, bueno, estos, como dixeron agua vez, bueno, estos de Sputnik que están por aí facendo toladas, e, bueno, pues nada, pobriños, non, esta xente, pues bueno, o tema da guerrilla, o tema do Wolfram é o que creemos que aquí pode ter, pode ser a punta de lanza, pero que é xa un pouco máis frustrante ainda, é o tema das pinturas, por exemplo, non? Entón, o que quero dicir con isto é que no desenvolvemento do proxecto que queremos
nos propor que a comunidade, no diálogo que establecemos con ele, con toda esta xente, tamén entenden unha cousa que desde o principio sempre reclamaban, de dicir, bueno, algo que facer con a mina, algo que facer, bueno, cos chozos xa andando o tempo e cando traballamos máis, e co tema das pinturas, a verdade é que clama o ceo. Todo isto va no sentido de que a declaración vi que todo o traballo que estamos facendo e a proposta que facemos ten sobre todo un sentido de legitimidade para poder afrontar un diálogo digamos, no mesmo nivel coa administración, porque ata agora ese diálogo foi moi frustrante e moi frustrado. Entón, o que queremos, o que precisamos, xa falando ainda máis en plata, son recursos e cartos. Entón entendemos que, ou polo menos ese é o noso análise que queremos plantear aquí, que pode ser unha perspectiva errada que podemos modificar. Aquí non é unha cuestión de cabezonería de dicir o proxecto vi que o final o que queremos facer, non? É un paso dentro de clamar unha legitimidade para que podamos reclamar esos recursos que pensamos que precisa toda esta paisaxe. E precisa de xeito urxente, ademais, que é o que queremos facer. Entón, respondendo a tua pregunta, o BIC sería o primeiro paso para comezar outro tipo de proxectos máis ambiciosos, pero que sempre vayan de abaixo arriba. Entón, a miña idea é que non... Esta é a miña idea, pero pode ser discutida e dialogada porque non é a miña persoal. Que aquí é moi importante sempre manter o control de todo o que estamos a facer e non facer grande, como dicía, non facerlo todo ao grande. O que eu imagino é que con esa legitimidade do BIC poder facer proxectos de longo percorrido, poquinho a poquinho, facendo traballos casi de ano a ano, con moita implicación non só da comunidade, sino da xente que poda vir aquí a explorar eses espazos. Entón, a miña idea, por exemplo, para a mina de Valbordán sería que cada ano podera facerse un poquinho de limpeza, un poquinho de restauración, un poquinho de conservación, asociado a visitas, asociado a algún tipo de elemento que permita ser recursos que sean invertidos, pero para eso, sendo realistas, precisamos tamén dunha aportación, digamos, importante e ambiciosa. E iso, ata de agora, non, por lo menos expunir a brego, falando coa comunidade de Montes, que xa moitísimo fixeron, o que encontramos é dificultades a hora de que a administración e que outros espazos entendan e inviertan neste patrimonio que defendemos como único, non? Entón, insisto en que a idea do BIC non é tanto o final do camiño, xa está protegido, xa temos outro BIC. Que tamén é importante, que é o que debemos tamén destacar aquí, que o BIC protexer estes espazos en canto patrimonio xa é moito, porque estás a recoñecer que isto ten valor nese sentido, e que agora, por lo menos para patrimonio, o tema do Wolframio podemos discutirlo, pero o tema da guerrilla entende que iso, bueno, non é porque nos empeñamos en facer o patrimonio no sentido de facer a memoria e facer todo o traballo, digamos, administrativo, pero se non o fixéramos, ninguén podía decir nada. Entón, creo que xa a propia declaración de BIC xera unos espazos de diálogo distintos, un avance con respecto a que entendemos que patrimonio e que non, pero sobre todo un espacio, creo, de legitimidade, para poder continuar un camiño que pensamos, bueno, como decía Rebeca, que desde a perspectiva esa de abaixo arriba, que xera outros espazos de configuración da protección patrimonial. E hai unha cousa moi importante, tú o dixeche, Rebeca, que é BIC en Galiza? A maioría do patrimonio religioso. Hai que decirlo así. O patrimonio religioso que está feito co traballo da xente, pero que está aquí, non maioritariamente, arrasadoramente casi único, é o patrimonio religioso. O patrimonio do traballo, eu non sei se é que quero que non saibamos que temos historia do traballo. Que é dificilísimo declararlo. Vos lo digo porque eu formo parte dun grupo de goberno naquele momento que iniciamos a declaración de BIC do conxunto de Sargadelos o Castro. No ano 2008 porque se estaba perdendo. E unha parte, o Museo Carlos Maside está que é dos patrimonios industriales de traballo máis importantes de Galiza, porque é industria, traballo, internalización, memoria, diñeiro do exilio e da emigración.
aí estaba todo xunto. Se incoou o seu expediente de iniciación de BIC no ano 2008. Do patrimonio, por exemplo, de construcción naval, do patrimonio todo industrial que querades, que está declarado BIC? E Galicia no século XIX e principios do XX tivo revolución industrial, parece que non. Todas as antiguas conserveiras, todo, como está todo ese? A salgazón do século XVIII, que fixo que viñeran de Cataluña aquí. Unha das poucas veces que Galicia tuvo inmigración. Como non vamos a poñer en valor ese traballo? Inda que aquí fora porque a mão de obra era máis barata e había materia prima, pero viñeron aquí a montar os negocios. Todo eso é que nin conciencia temos delo. A minería, agora que van a volver a querer, porque aquí se pudo dar enerxía moi barata e viñeron aquí veu Franco a montar enerxía, aquí veu Franco a montar todo eso e agora queren vir outra vez. E que vamos a ter a cambio? Ni siquiera memoria do noso traballo. Estades dando un salto, eu de verdade os animo, estades dando un salto inmenso porque vades a intentar que se declare un espacio que ten memoria de traballo e memoria da loita pola dignidade e a xustiza. E iso é moi importante, como país, como povo. Porque senón ao final nos van a convencer de que o que temos aquí é patrimonio religioso e nada máis. Sí. Eu tiña varias preguntas por cousas que non sei que ten que ver con eso. Primeiro, Manolo, encende. Sí. Encende. Sí, varias preguntas tamén para facer un pouco unha composición de lugar con varios aspectos. O primeiro de que son as terras. Eso, logo non dei conta isto, porque non o sei. O segundo, si cando comentas as dificultades que ten a Xunta para entender, digamos, o traballo que hai, si eso se materializou xa en que eses chozos están protegidos, están catalogados dentro do inventario ou non, é dicir, se xa recoñeceu previamente eses elementos de patrimonio, que están xa nos catálogos, máis ou menos, ou non, porque ese aspecto é moi importante, porque, quero dicir, o patrimonio vinculado á guerrilla e a Segunda Guerra Mundial, hai elementos tamén bastante interesantes en outras partes de Galicia. Estou pensando, por exemplo, en Cal de Barqueiro, que é a base guerrilleira que está en Cabanas, que caeu o 18 de xullo de 1950 e está en bastante bo estado. É dicir, nun lugar espectacular, preservada en parte porque é moi inhóspito chegar hasta ela, ou pensemos, por exemplo, non son buques, nas baterías, e especialmente aquelas que conservan un elemento que é determinante para explicar históricamente a posición de Galicia na Segunda Guerra Mundial, que son as pinturas todas os graffiti de avións aliados que permiten que, orientados a identificar os tipos de avións que estaban pasando nese momento pola costa galega durante a Segunda Guerra Mundial. É dicir, hai unha serie de patrimonios que teñen que ver con isto e que teñen a sensación que a Xunta non está recoñecendo como tal, a pesar de estar demarcados. Entonces, como non sei como a onde chegaste coa Xunta no recoñecemento dese patrimonio, por se nos podías contar, en fin, si eso xa foi protegido, se está en vías de protección os chozos como tal, ou non, porque si non recoñece eso, dificilmente vai a recoñecer o ben escultural. Por eso, como non nos hai pregunto. Tengo que outra pregunta en este caso despois. Sí, gracias. Simplemente un apunte para que non pase un momento sin comentar. A nivel de Fontao, que pode servir tamén para ilustrar un pouco lo que la falta de sensibilidad, se estaba aprobando en el año 2013-2014 el Plan General de Ordenación Municipal. Hace bien poco, o sea que tampoco estoy hablando de hace 40 50 años. Y no se recogía para nada la protección del patrimonio. O sea que es distinto de la administración local de la administración de la Xunta de Galicia. Eso no propio Fontao. No Concello de Vila de Cruces, que é onde se radica a mina, non? Fixose un traballo de presentación de alegacións no que colaborou unha chea de xente e gracias a eso, en boa medida, o plan xeral está ainda sin aprobar. Pero non é porque se impedise aprobar o plan xeral por unha teima, senón porque se exixe que se protexa con unha serie de argumentos ese patrimonio. E penso que é unha boa aportación porque senta un precedente neste sentido en canto ao patrimonio industrial neste caso e a memoria do traballo, que tamén pode servir porque ao final pídese tamén informe a Xunta.
e a Xunta chegaronlle todas esas alegacións. Entón, son coñecedores de unhas inquedanzas que se puxeron de manifesto nese momento. O poboado de Fontao se catalogou e está inventariado e catalogado e protegido porque, entre outras cosas, recibiu un premio á rehabilitación. Foi eso, o sea, o poboado está catalogado e protegido porque recibiu un premio á rehabilitación. Se non estaba ni protegido. Recibiu un premio europeo, por eso, se non din eso, e toda a zona da mina, que máis, como os COR aínda continúan, toda a zona da mina, o sea, cando digo a mina, digo todas as instalacións mineiras, non son as galerías. Os centros de transformación, a administración, que ten unha cantidad de documentación impresionante, porque ali hai libros de registro dos anos 30, dos anos 40, dos anos 50, dos anos 60, que está todo cheo de documentación. Eso, en principio, é propiedade dos COR, e a nos nos deixaron entrar porque íbamos a facer o plan director, pero que habían pechado a chave tanto. O sea que, isto como está moito o patrimonio, non sei o vosso de que será propiedade, pero no Fontao pasa eso. A familia COR ainda sigue. Sí, neste caso, a propiedade de todo este espazo, non sei que me equivoque moito pola habilitación, é propiedade da Comunidade de Montes, de Casallo. Entón, neste sentido, digamos, doado por sentido que é un único propietario, que además, bueno, pues, o propietario é que promove, que está detrás de intentar proteger isto, sexa por esta figura, sexa por outra, en este caso. Con respecto ao tema de como está protegido estes espazos, a ver, a protección está... todos estes espazos están protegidos por a Red Natura, xa de por sí. De feito, nos cando pedimos permiso a patrimonio e tamén pedimos permiso a medio ambiente de Ourense, que teño que decir que son máis rápidos a hora de contestar que patrimonio. A ver, o tema de inventariado, o problema, e isto é o mío, é que o que quería era mandar, digamos, todos os sitios a vez. O problema é que cada año descubrimos uno novo, entón é o meu porque o que tenía que facer é, bueno, da igual que uno e outro, entón, pero non iba tanto a que estén inventariados, sino as prioridades patrimoniais que hai, nos que, digamos que todo o que estamos a facer aquí da guerrilla non é unha prioridade, e que tamén a ligación que hai co patrimonio aquí é complexo tamén polas canteiras de pizarra. Isto, bueno, sí que temos documentadas varios castros, neste caso, que no cantón de Casallo sufriron moito, por non decir todo, co temas das canteiras. Entón, o que quería reivindicar non era tanto unha crítica, que a mellor se entendeu mal, non era unha crítica con respecto ao patrimonio, senón que a declaración BIC penso que nos daría legitimidade a un tipo de patrimonio que non é precisamente unha prioridade actualmente, que daría esa carta de legitimidade a hora de confrontar un diálogo. Ti vas agora ao patrimonio e dis que restaurar, cando fixemos tamén a restauración dos chozos, prácticamente foi, bueno, non vai dicir risa, pero bueno, foi como, bueno, si queréis restaurar os chozos, eles en algún momento en patrimonio sabían se levar por arquitectura, arqueoloxía, etnografía, non tiña moi claro por donde tiña que ir o chollo, pero o que quería reivindicar tamén é o traballo que estamos a facer neste Puntín Labrego para facer isto, porque non falla falta, tú e tío sabes ben por Surso e por Repir, que fixo todo este traballo no contexto da guerrilla, por facer este esforzo de facer entender a patrimonio que todo isto é algo digno de ser declarado patrimonio. De feito, a primeira vez que pedimos permiso, chamaron que non sabía moi ben que facer con ese permiso, e que, por exemplo, o Surso tivo problema, digamos que patrimonio que dixo que todo o material non podía levarse ao museo, senón que tiña que ser devolto aos familiares, así, non consideraban que eso tivera tamén unha consideración museística, non? No noso caso foi distinto e agora xa está normalizado. Sí que é verdade que cando levo os materiais a Ourense, bueno, flipar é pouco, pero isto que é? Non só cartuchos de fusil mouse, latas de conserva e tal, bueno,
Pues comentaronme que a última vez que foron de as caixas estaban ali todavía esperando a ser colocadas porque non sabía o que facer con elas. Unha relación moi boa, unha relación moi boa con o Museo de Ourense, non hai problema. Pero o que quería reivindicar é que con todo isto tamén o que tratamos é de facer ese traballo de facer entender que isto tamén entra dentro do concepto de patrimonio, ainda que sexa complexo, e que o BIC daría carta de legitimidade para facer ese diálogo máis doado, non tanto en términos patrimoniais, en termos de que a administración entenda que hai que invertir recursos tamén neste tipo de paisaxes. Iba por aí, pero tens toda a razón de que podemos facer ainda moito máis traballo para inventariar todo isto. Hai unha cousa que podedes facer xa, me acabo de acordar agora. No Furriolo, en Celanova, acaban de recuperar o cartaz de homenaxe ás víctimas da represión franquista e da guerrilla cos fondos da Secretaría pola Memoria Democrática. A Secretaría pola Memoria Democrática saca fondos todos os anos. En este momento está aberta a solicitude. O mellor, os chozos si que os podedes recuperar. De hecho, hace días porque presentamos. Porque sei que hai que fixeron con ese fondo o ano pasado e que este ano estaba aberta. Pensou máis que un día, por mira. Eu quero dicir que facedes é importante. Rebeca, que querías? Rebeca, a palabra. Era a palabra. No, pero acaba. No, remata, que penso que era personal. Simplemente que o que facedes é importante, pero non só por esa legitimidade, pero porque vos traballáis aquí, pero o resto da patrimonio da Segunda Guerra Mundial ou vinculado á guerrilla en outros sitios, ou os fuxidos, como as cobras que ainda teñen materialidade no pindo dos fuxidos, chegará un momento que o que vos fagades aquí vai ser moi importante para cando haxa xeracións de arqueólogos ou noutra xente, noutras comunidades, que decida activar eses espacios e protegerlos noutro sitio. Por eso é moi importante, porque o que fagades sentará un precedente para, bueno, o que fixo Sur sobre David, sentará un precedente para según a xente vaya tomando conciencia, ir collendo esos espacios noutros lugares. Pero para iso. Como é o teu nome? Eu chamome Elba. Bueno, en primer lugar, daros as gracias por estar aquí, porque é todo un placer, un hito, ¿no? Facer isto aquí ca xente. E quería facer varios comentarios. Isto é moi grande, ¿no? Todo o que se está propoñendo, é moi grande. Entón tamén é moi difícil responder a unhas preguntas tan complexas como a de Cristina, sen asentar as cousas na cabeza, sen valorar, sen pensar, ¿no? Pero bueno, un pouco como me imagino eu en relación a como se coñece o lugar, vale? Vou poñer un exemplo. Outro día escoitei a alguén de fora que veo o pueblo, eu estaba en casa, pero eu escoitei e dicían, merece a pena ir a mina? Me dixeron que non merecía a pena, ali non hai nada que ver. Entón, claro, non hai que ver se non te ensinan ou se non te contan, ou, en definitiva, se non te interpretan o que hai, non? Ti podes chegar a un sitio e mirar e non é nada interesante, pero se te empezan a contar as cousas, non? E cando colle valor. Isto tamén pasa moito cas pinturas rupestres, vale? Nos conta Víctor de Ruta de Sanzá que algunha xente chega ali e dice, é que me esperaba outra cousa. Ata a puerta. Claro, te esperas outra cousa porque o mellor é iso que coñeces de outros momentos e porque non te contan máis, non? Que non é o caso de Víctor, Víctor conta, pero refírome que ese é o traballo que fai Víctor, por exemplo, que é contar, interpretar como se descubriron o que había antes, bueno, todo eso que ten relación. Entón, eu me imagino un pouco se isto chega a facerse realidade, pois eso sería unha parte da que me imagino, vale? Que a xente cando veña aquí vexa algo máis, pois porque se interprete, porque haxa bibliografía, porque haxa uns obxetos nalgún sitio onde poder ver, no? O que falaba Teje dos obxetos que están no Museo de Ourense, bueno, pois están ali, pero non aquí, no? Que isto, de todas estas cousas que hemos falado moito, bueno, estou facendo así como un pouco unha síntese, no? Pero
eu teño varias dúbidas ou, non sei, inquedanzas, non? Declarar como Vic ou como lugar protegido, non só eso, sino como lugar, eso pode poñer trabas a hora de nós, por exemplo, vale? Falo de nós. Poder ir a interpretar as cousas, o sea, refírome, para ir a interpretar certas cousas, porque están protegidas, hai que ser guía de turismo. A profesionalización. Exacto. Entón, todo isto que contabas ti antes do sitio este de Inglaterra, que a xente dali explicaba as cousas, non? Bueno, pois esa é unha das nosas dúbidas, non? Se isto pode traer problemas a hora de... Sí, de facer o noso traballo, que é o que queremos, vamos, ensinar o sitio, dar a coñecer, non? Coincide que é o noso traballo, o que será. Pero, bueno, non sei, esa é unha das dúbidas. Outra das dúbidas é, bueno, o estar continuamente pedindo permisos, non, para facer cousas, non sei, eu non teño nin idea deste tema. Outra dúbida é se as canteiras teñen algo que dicir en canto a esta protección. Vale? De aquí non están? De aquí non están? xa. As canteras ten que dicir, van a atacar as administracións para que non demos permiso, e apunto. Sabes tú que van a facer? Claro, bueno, non sei se existe, non sei ata que punto. Eu, por contestarte a cuestión do guiado, que é importante, por suposto. No, en principio non cambia a legislación, porque a verdade é que a legislación de guiado que ahora mismo en Galicia é super restrictiva e moi injusta. A nos pasa con profesionais de historia que, por exemplo, si quixéramos facer unha visita guiada ahora mismo, pues nos vamos a facer visitas guiadas a un chozo que vamos a excavar, a un castro que estemos excavando en outro lugar, estaríamos xa incumplindo a lei. Así que a situación é esa. Antes sí que estaba a cuestión de que para visitar os BICs sí que tiñas que ir con guía oficial, pero ahora tens que ir con guía oficial absolutamente para todos os sitios. Esa é a lei absurda, pero é así. Entón o BIC nese punto non nos vai a afectar nesa cuestión, pero bueno, xa estades afectados. Como estamos afectados nos mañán a oír a mina. Despois, por outro lado, a cuestión, como ben comenta, dos permisos, e iso hai que falarlo aquí, é moi importante. A delimitación dun BIC implica que todo que se faga dentro do espazo vai a ter informe de patrimonio. Por tanto, sí, hai un novo condicionante. Ahora mesmo o condicionante principal é Rede Natura, ainda que tamén fala a Confederación, a Voz de Galicia neste espazo, pero patrimonio vai a ter que dicir. A cuestión do plan director, creo que a lei non menciona, non o menciona. A lei de... Para calqueira actuación, digo eu, non, para calqueira actuación dentro dun BIC hai que ter redactado un plan director. O que pasa que o plan director é un estudio da zona e un plan de actuación, primeira fase, segunda fase e unha memoria económica. Bueno, a maioría dos BICs xenéricos non o teñen. No, eso é desde que está aprobado. Sí. Desde que está aprobado, digo eu, desde que está aprobado un BIC, para o seu desenvolvemento posterior, o que seña, ten que ter un plan director. E digo eu tamén, porque tuvemos que fazer refotado, e non estaba ainda declarado BIC, pero era necesario para actualmente, porque tiña o poboado protegido. Hai que facer un plan director. Claro, que hai plans directores que son de 3 follas, o sea, tamén hai que decir como son... No, a ver, aquí é certo que a mina merece, si ben é certo que noutros lugares... Un plan director, con un plan, en principio, con un plan de actuacións prioritarias e unha memoria económica. Isto é o que? E logo despois, en función dese plan director, é onde tú pides, agora vamos a actuar aquí, agora vamos a actuar aquí, agora vamos a actuar aquí. Pero eso por lei nos BIC, en todos os BIC. Aquí ben é certo que a mina pide un plan director para a gran cantidad de necesidades que ten, sí que o precisa. O resto do espazo, pues podemos relativizarlo. Hai unha cousa que nós, que, bueno, tuvemos que facer moitas figuras de planeamento, non é tan complicado, O sea, non sei por que en Galiza, con eso debete facendo, Hai como toda unha literatura
que a propia administración promove, porque está moi a gusto, porque fai o que lle dá gana, e tú sí, tú non, tú sí, tú non. A desigualdade, porque cando hai unha normativa é igual para todo o mundo. E esa é a razón de porque aquí isto de facer, e os plans directores só teñen o objetivo de fixar o espazo, as fases e unha memoria económica para saber máis ou menos que ten moito que ver tamén despois con pedir axudas. Por exemplo, o BIN pode acceder a fondos europeos en diferentes programas e ademais se a través da Comunidade de Montes muitísimo mellor, porque neste momento as axudas europeas o que piden é comunidades que se fagan responsables e, por tanto, tedes todas as ventaxas aí, moito mellor que se o pida a administración. Outra cousa é moverse no mundo dos fondos europeos, esa é outra cousa. Pero as comunidades teñen moitísima capacidade de facer e de xestionarlo, e algúns países europeos o saben moi ben, que arrepañan o 70 e 80%. Entón, esas comunidades de montes sí que hai moitísima capacidade de poder chegar a ese mundo de axudas a través dun BIC, sí que as hai. Que pasa que tamén, non sei por que a administración galega, todas as administracións non favorecen, non democratizan que a cidadanía acceda tamén a todo ese universo. Ahora mismo os terrenos da Comunidade de Montes. Claro. E el edificio tamén. Pois aí igual non lo poden aclarar da Comunidade de Montes. Hay una promesa. El edificio de... A ver, usted levantou a mão? Bueno, me falta aí. Sí, mellor porque se está grabando. Se me permites, Luis, un segundinho nada máis. Dixen o tema dos permisos, que vai haber unha administración que ten que informar máis, pero ainda así, o tipo de actuacións que se fan neste espazo, pues, sendas, desbroces, etc., como moito máis complexo é unha ponte, hoxe en día, non van a por excesivos problemas. Eu creo que merece a pena a catalogación, tanto para a protección, pero como algo simbólico. É dicir, é a dignificación deste espazo e o recoñecemento xa pena Treviño como tal, o Cumio de Galicia, etc. E penso que merece a pena pasar ese trámite que o patrimonio teña que informar a non facelo. Eu son Luis, eu só quería apuntar algunhas cousas do que estou ouvindo, aprendendo. Sobre todo que a declaración DIC, estou ouvindo todo o rato de que ten que ser unha cousa que ten que implicar a comunidade, empezar desde abaixo, ir de abaixo arriba. Bueno, vale, entendo que ten que ser así, pero tamén entendo que se de abaixo arriba, en algún momento ten que chegar arriba. Ten que chegar, bueno, aquí penso que se está esquivando un pouco o tema, quizás eu non pertenezco a esta comunidade directamente, os cercanos son do barco, coñezo máis ou menos a realidade, bueno, o que pasa aquí, igual, pois, non sei se teño que dicir eu ou vou dicir. Non, simplemente que estás como esquivando todo o tema un pouco, tratando tan especialmente tanto do poder político no Concello de Carballeda como das Pizarreiras. Eu penso que se calquera cousa que ten que ir de abaixo arriba, de un xeito ou outro, este proxecto tiña que encontrar, atopar as formas, como decías ti, é moi difícil, todos o sabemos, os atrancos que pode haber, pois sí, atopar a forma de presionar, ou de facer unha cousa que igual non é tanto que estamos aquí, que parece que ten que ser unha cousa aldea, isto que é máis cultural, pero sí quizás atopar a forma de presionar alguna administración, porque eu, cando eu vou os atrancos, sobre todo as pinturas de palos de cable, parece increíble como historiador. Eu penso que detrás de esas actuacións ten que haber un poder político que está de algún modo ponendo atrancos, que é tamén, por outro lado, tanto o caso de Fontao, outros sitios nos que hai un pouco de patrimonio, algo de patrimonio, pois son concellos ou máis pequenos, ou comunidades que igual non teñen outros recursos, pois que penso que chegado a este momento casi é como máis fácil, porque é o que temos e vamos a apostar todos, e aí calquera que este dedicando a esa política nese concello, pois vai querer apoiar a comunidade, os seus vecinos, e aquí temos como se fora esa dualidade que por lo menos percibese desde, se non aquí, pero si no barco. Vemos que é unha cousa que está desligada, vemos o horario de traballo que casi é titánico, tanto desde Montes, que vos da comunidade de Montes, desde que chegaron Sputnik, un traballo heroico, e, bueno, totalmente, bueno, vamos, loable en todos os aspectos, pero vese como que pena que aquí non haxe unha forma, se desde aquí directamente non se pode presionar as administracións, atopar o xeito, pois, vía xente que este un pouco máis relacionada, o que pode, realmente, chegar á cabeza, o que algún organismo superior, de algún modo, fagalle tragar, de algún modo, que saber, fagamos saber que o importante que todos estamos dicindo aquí, é para que eles non podan, por lo menos, poner esos atrancos tan directos e poder, se non allanar o camino, si un pouco, bueno, e se non unha medida de presión, si o mellor, que parece que é como máis irreal, ou máis difícil, ou mellor, ou máis utópico, pero si o mellor, entroncar ou facer as cousas de tal xeito que
que poderse presentar como non como unha amenaza aos seus intereses, que todo o que se vai a facer aquí, eu pensaba, cando se escriben as pinturas de Palas de Cabra, que mellor que haberá unha asociación galega de pizarristas que está aquí, que ten o centro, pois para aproveitar cada intervención vosa, que pode unha cosa importante, que pode ser en calquera medio, pois detrás ter unha panca, o sea, o logo da asociación galega como alguén, non sei, ves a Endesa que está coa enerxía, coa ecoloxía, que todas as empresas ponen, que logo dedícanse a outras cousas, que todos sabemos, pero sí que parte do seu diñeiro, do que están sacando de aquí, de nós, da terra, dos que vivimos aquí, pues que tamén de algún modo se vexan obligados a ter que invertirlo de algún modo, a ver que esas cousas son boas, e son boas para todos, incluído a eles. Eso que, encima estamos falando da xente que ten moito potencial económico, pois eso que de facer pistas de, bueno, que hai miles de cosas que eles poden facer que non hai en outras comarcas. Entón aquí é como estar facendo algo paralelo a esa xente, non sabemos se ven, bueno, non sei se decirlo ou non, porque tampouco teño nada claro, pero bueno, que penso que como parece que a administración aquí, pues, en certo modo, pues, parece que potencia máis os intereses, por traballo, por lo que sabemos de, do lado das canteiras, pues non sei se de algún modo creo que debería estar encima da mesa, pues, buscar estrategias para poder afrontar este problema, que eu penso que sería o máis grave, xa non para declaralo ou non, unha vez declarado, porque pode seguir ponendo atrancos, pode ser, como dice Encarna, un deses proxectos que queden no tinteiro, por non ter todo ese apoio social, que a veces parece que sae o que emana de abaixo, que é certo, para poñelo en marcha, eso, incluso con xente de fora, como foi neste caso, para que todos vexamos o que temos, pero que tamén, de algún modo, hai que conseguir, por unha vía ou por outra, implicar tamén, que eso tamén é sociedade. O sea, quizás hai esa xente que traballa e que está en contra deste proxecto, incluso a xente que mantén no concello, a xente que está, pois tamén é unha parte desta sociedade, que tamén queremos, o sea, que creo que teníamos que intentar facelo atractivo a todos os niveis, a todos os estamentos da sociedade. Non sei se será... Eu estou de acordo contigo que tamén hai que meter os que os teñen os beneficios máis grandes. Que unha parte da riqueza se quede aquí. Penso que, non sei, tentar buscar algún xeito de non deixarlos ao marxen ni como enemigo, porque, ainda que podan parecer que non son, pero, bueno, no fondo, pues, é xente que está aquí, está do traballo, tamén hai que comprender a xente que tamén apoia, o sea, que... E seguramente que a Comunidade de Montes tendrá muitísima capacidade de falar con todo iso que vimos cando chega aquí, non? Con todas esas empresas. Estamos dentro da comunidade onde está facendo un gran traballo, pero non sei hasta que punto pode realmente expresionar ou se realmente facer ver que os sitios onde se atopa o patrimonio non van ser, non sei se o temor que teñen as explotacións pizarreiras é que o que pretenden é poder dispoñer de todo o espacio para, no caso de que aparezca pizarra rendible para explotar, se non, delimitar unhas zonas nas que realmente, o que eles xa vexan que non hai pizarra para explotar e que podan estar de acordo que se protexen determinados. Rebeca. Después de la mina. Sí, yo quería comentar. Eso le quería hacer una aclaración a... Está hablando ella. Perdona, di. Solo quería hacer una aclaración para que veis lo que comentaba los señores y realmente si mañana vas a conocer la mina, si no la conoces, sí, non a coñezo. Cando a vexas, o meu colega Francisco, que te enseña unha foto do que era antes, vas a chorar. E como non se fixo nada por solucionar ese problema, porque se foi un problema causado por unha empresa, unha pizarrera, naide moveu un dedo, naide fixo nada, naide ni ayuntamiento, ni xunta, naide moveu ni isto. As queixas da Xunta de Montes, pisoteadas. Sabéis como era e como é, choras, para que vexas o que temos. A ver, eu, Rebeca, sí, que quería comentar algo, vou en un plano un pouco teórico, pero me parece importante. E precisamente por lo que estabades comentando, tanto en relación ao estado de deterioro que ten a mina, como ao tema da protección. E algo que decía antes Teje e tamén Manuel Gago, da importancia de recoñecer. A ver, este tipo de patrimonios son patrimonios incómodos, ¿no? Por moitos motivos. E creo que antes, Ángel tamén o comentaba, cando falaba do seu libro, e puso un exemplo que para mí é moi significativo. Por que nos gustan as películas bélicas ou se fan películas bélicas dende Estados Unidos e se conta unha realidade en relación á Segunda Guerra Mundial e, sin embargo, invisibilizamos a nosa
realidade, non? Isto ten moito que ver coa nosa propia historia da xestión patrimonial. É dicir, ata a lei do ano 2016, en Galicia, non se consideraba a paisaxe cultural como un elemento a protexer. É dicir, é moi recente. Pero se ti vas a esa lei de 2016, di que o patrimonio industrial que se pode declarar e recoñecer como tal, como BIC ou como catalogado, ten que ser anterior ao ano 1936. É dicir, as nosas propias leis non recoñecen este tipo de patrimonios. Por eso a declaración é tan importante, a de Fontao, a de aquí de Valborraz, porque supón, o sea, como antes se comentaba Gabo, o camiño faise andando, é dicir, moitas cousas mudan a forza de facelas. E o recoñecer este tipo de patrimonios supón comenzar a mudar as cousas. Ata agora en Galicia, o sea, a xente que ata hai uns anos o que tiña na cabeza era patrimonio eclesiástico, o que temos na cabeza castros, mámoas e petróglifos, basicamente. Esa era a construcción do relato da nosa materialidade en Galicia, pero está moi asociado ao concepto de monumento no que está basado a lei anterior de patrimonio, a do ano 85 e a do ano 95 en Galicia, a do ano 85 do Estado español e da 95 en Galicia. A do Estado español se está en proceso de reforma, pero aínda non se reformou. Por lo tanto, estes novos patrimonios que se chaman patrimonios emerxentes, temos que empezar a construílos. E isto é un proceso de construcción destes novos patrimonios, non? Por iso é tan importante o que está facendo a Comunidade de Montes e é tan importante o que se está facendo en espazos como Fontao, como Sargadelos ou como agora o que o Gallá pasa aquí. Entón, evidentemente, para chegar a ese consenso, que hai que chegar a ese consenso, hai que facer ver que o que aquí hai é importante. E que investir aquí é importante. E que meter dinheiro aquí é importante, pero para eso hai un paso previo, que é o recoñecemento desto como patrimonio. E eso implica, por un lado, o vosso traballo, pero implica que a administración pública recoñeza que isto é patrimonio. E eso supón que ten que haber unha declaración, que ten que haber un proceso de inspección, que vai ser lento e vai tardar. O sea, eso tedes que asumilo, porque son patrimonios incómodos, porque falan dunha memoria que ata agora non interesa. Entón hai que comenzar a mudar esas estructuras. E para mudar esas estructuras temos que iniciar este tipo de procesos, non? Entón, bueno, eu creo que a aposta debería ser pola protección por moitísimos motivos. Por eso vos decía que tamén é importante que vos establezades ese plan de xestión, ese plan de usos, etcétera, etcétera, que queredes para este patrimonio, e a partir de aí dirá o que se fai con isto, porque dependerá do diñeiro que se teña, dependerá do relato que se queira contar, dependerá dos recursos que investades, dependerá que se forme xente así, aquí, que poda enseñar ese patrimonio, pero é un proceso de mudanza a longo prazo, que ten que empezar en algún momento, non? A pregunta é, que é para vos as pinturas de Palas, que é para vos a mina, que é para vos a cidade da selva? Cando respondades a esa pregunta, entón decidiredes que queredes facer con isto. E iso, para mí, é a pregunta básica. Yo pienso primeramente, o sea, que la cosa más básica de primer orden son los accesos. Primeramente, una vez que se tengan los accesos, se toman las medidas que quieran. Pero yo soy el primero. Primero, los accesos. Y después, porque los accesos son bastante peligrosos para llegar a la mina. Mañana lo verán ustedes. Y va a ser una consecuencia. A ver lo que va a pasar. Mira, e aparte de... Pero ese tema non pensas que hai que melloralos porque hai que poñer seguridade, senón xa a xente non pode ir. Isto xa está. Pero es que eso se lleva... Pero tú non crees que os propios accesos asegurados non forman parte da memoria de como se traballaba nesa zona? Sí, estoy seguro, pero es que antes eso no estaba peligroso. Entonces,
hai que plantear eso así, e eu creo que ademais aquí está xogando con un elemento que inconsciente, estamos no inconsciente, pero ninguén o verbalizamos e o verbalizar, mellor, que ao final conservar este patrimonio significa recoñecer que o Estado español tuvo Segunda Guerra Mundial. O Estado español formou parte da Segunda Guerra Mundial. E isto non está reconocido en ningún sitio. En ningún sitio está recoñecido que o régimen franquista formar parte da Segunda Guerra Mundial, porque aínda non está asumido a traición dos aliados. E volvemos, é un pasado moi incómodo, non incómodo, moi incómodo, que aínda nin históricamente está asumido, contado e relatado. Igual que Francia non ten asumido, nin contado nin relatado, que máis da mitad da poboación francesa asumir o nazismo. E os alemáns entraron con toda a tranquilidade en Francia. Entón, e o están contando agora, entonces, eu digo, agora é como historiadora, non? Entonces, isto tamén forma, este é o relato inmaterial, pero tamén forma parte desto, igual que forma parte do Fontao, porque o Fontao é San Fins, é Santa Comba, o sea, é en Galiza o que Manolo pon na súa novela. Isto forma parte da Segunda Guerra Mundial, Manolo pon clarísimo na súa novela. Na historia que hai que contar do Estado español, Galiza ten moito que decir, muitísimo. Igual que xa o contaron algo na fronteira de Perpiñán e por aí, con todo o ouro que por aí circulaba para ir para os nazis. O sea, asumamos tamén que nós temos un relato e que temos obriga de para as generacións futuras transmitirlo. Que aquí hubo Segunda Guerra Mundial. Non é verdade a neutralidade, é falsa. Pero foi o relato que contou o franquismo e ainda hai xente que o cree. Pero si non somos capaces de... Entonces, os accesos, eso é máis fácil, seguramente conseguiredes facer uns accesos cas tecnoloxías que hoxe en día facer uns accesos mínimamente seguros. Non para ir 100.000, é que non se trata de ir 100.000 a vez, é que tamén depende de que proxecto se queira. Non se trata de ir 100.000 personas que cheguen aquí 100 autobuses con 1.000 personas e vayan 100.000. Me imagino que, entre outras cousas, aquí habrá que entrar en cantidades pequenas, con cariño e vendo todo isto. É un outro tipo de turismo. Non é venidor, isto non é venidor. Ni Santiago de Compostela. Igual vai un día e ya non é capaz de volver, porque lle vais a nas combreras e ya se deixa volver. Eu diría unha cousa, digamos, como parte da estrategia en relación a ese BIC, é que o que dicía Luís é moi importante o feito de que a estrategia do BIC vai funcionar. Claro, é que especialmente en concellos do rural nos que a institucionalidade é tan importante, hai un traballo que é complicado e difícil, pero hai que visibilizar, digamos, a relación con... hai que conseguir o apoio de eso. Eso é moi complicado, pero hai que conseguir o apoio local, porque senón esa é a principal excusa tamén que vai a ter a Xunta para non apoiar. É dicir, pero hai un segundo factor que é importante en Casallo e que ten que ver coa súa dimensión simbólica como un espazo privilexiado para a guerrilla. E aí eu quedei me converso pola mañana, eu me quedo moito cos versos, as conversos que ves que funcionan, que son importantes. Cando ti a mañana comentaches que aquí nace, de alguma forma, a guerrilla organizada en Europa no século XX. É unha idea brutal. Entón, que quero dicir? Que Casallo é unha comunidade moi pequena, moi valiosa, moi pequena. Pero dentro da estrategia de SEBIC, creo que tedes a posibilidade de implicar a moita xente de moitas partes de Galicia nesa estrategia. Por suposto que ten que estar promovido a nivel local, pero aquí se xoga unha narrativa que vai moito máis alá do local e que pode permitir salvar dificultades das institucionalidades que poden existir aquí e que ten moito que contar. Non é fácil, e vos pongo un exemplo. Eu onte, traballando con outra cousa, fixe un baleirado de estatística de algo moi simple, de vídeos en YouTube que falaban de historia de Galicia.
e para ver a audiencia que tiña. Diferentes cousas, cousas do Consello, cousas de diferentes épocas, non? É unha historia bastante sorprendente que eso, estamos falando de vídeos vistos en YouTube, que por lo tanto a xente chega a eles por YouTube, porque están linkados en redes sociais, en webs, etc. Si colles todos esos vídeos, el listado de vídeos, e vienes a audiencia que ten, é un retrato absoluto de como a xente percibe o pasado de Galicia. Que significa eso? Que en términos de audiencia a xente sigue vendo o pasado de Galicia como na época de Munguía e os seus amigos. E interesan algunas cousas, case. Os castros, o rollo suevo, mogollón, que a mellores non tanto na época de Munguía, pero hai determinadas historias, determinadas referencias que funcionan. E cales funcionan peor en términos de audiencia. E eso non lo digo solo eu. Lo decimos todos os analistas de cultura que traballamos en medios digitais e que sabemos perfectamente. Como saques temas de guerra civil ou de guerrilla e todo eso. É super complicado. Se falas de nazis, non. Pero tocas guerrilla, tocas guerra civil e non te comes un rosco en audiencia. Non te comes un rosco. Salvo que ese sea un tema como moi emotivo, algo así como moi forte. O cal revela algo en relación a como os galegos perciben esa parte do pasado. E aí non podemos botar culpa aos periódicos ou aos políticos ou algo así. Estamos falando de consumos en internet e da circulación de consumo. Entón, por eso digo que eu, obviamente isto como comunidade local o que me interesa moito, pero creo que a historia de Casallo e o poder que ten evocador ten unha enorme capacidade, de alguma forma, para comezar a transformar tamén iso. Comezar a ampliar o interese que teñen os propios galegos sobre esas épocas do pasado que non queren visitar, ou que lles costa moito visitar, polos motivos que se saben. Entón, simplemente poñervos tamén como un acento de que nesa estrategia de consecución do BIC non creo para nada que a comunidade teña que estar soa neste espacio. E creo que se pode contar con moita xente de toda Galicia que poda apoiar. E iso, o mellor, permite salvar dificultades institucionais internas que podan existir neste territorio derivadas de canteiras ou políticos ou que se sea. Sí. Creo que estamos a falar de cosas distintas, pero todas son moi importantes e ten que estar aquí. A ver, esta mañá César, que está ali na porta, que é unha persona que está especialmente atenta a todo, esta mañá o primeiro que fixo é mostrarme unha páxina do diario Osil, que o que mostraba é que nin siquiera nisto somos orixinais, senón que tentouse xa facer isto no ano 2000. Entón xa contaba, parece ser, para entón, porque o que marca o apoio do Concello. Entón, en 2000. Eu, despois, no 2010, co colapso da canteira, tamén houbo estes intentos, non? Entón, creo que tamén temos que xerar outro tipo de estrategias, isto por aí. Facelo de xeito tamén máis calmado, e por iso este encontro. Simplemente o que quería reivindicar é tamén unha historia para proteger este espazo que parece que non funcionou e nos tentamos de outra maneira. Por outro lado, que quería tamén dicir que non estou tan de acordo con isto do interese sobre a guerra civil e guerrilla e Casallo. Como sabedes, estamos a facer o documental e a nosa vía estrategia para financiarlo foi un crowdfunding. Un crowdfunding que foi, pero dun éxito que ninguén esperaba. E o que, ademais, temos os datos da xente que inverteu os seus cartos por dicir que esta historia quería que se contara, é un mapa impresionante, porque é verdade que Galiza destacaba, pero había xente de Dinamarca que quería financiar isto, non? De todo o Estado español, non? Entón penso que hai tamén historias que interesan e que hai unha memoria que tamén se pode recuperar por aquí. Pero, contestando sobre todo al BIS, a ver, creo que aquí se están a falar de tres cosas distintas. Antonio, o que comentaba, creo que é unha cuestión de prioridades e xestión de recursos, e para iso o importante é que se facemos esta declaración, despois o plan director e o plan de xestión ten que ir precisamente a este tipo de cousas. Que é o primeiro que temos que facer? Accesos. Que é o segundo? Bueno, isto é unha serie de prioridades que hai que organizar. O segundo, que é o que estaba a falar
Manuel e que falaba antes Rebeca, que é moi importante, que a mí me trae moito de cabeza con este tipo de proxectos, é o enfoque. Cal é o enfoque que queremos darlle a este BIC? Porque é fundamental, porque depende do enfoque do outro. Claro, aquí si tens que xuntar as mámoas, que non falamos delas, pero as mámoas, as pinturas del calcolítico, todos os castros que temos documentados en Casallo, todo a guerrilla e o wolframio, bueno, pois este é o caixe de bolillos que estamos a facer agora, que é poner toda a... No, a vida, espero que non, pero que poner todo o esforzo para darlle este sentido, non? Isto é o tema de enfoque, pero o que estaba a falar Luis é o tema dos axentes, os límites e o enfoque, a quen implicar ou non. E aquí, a ver, o que queríamos dicir antes coa presentación da obra é que queremos que sexa un proxecto dialogado, evidentemente. Quen vai dicir non quero incluir a esta persoa ou esta non? O problema é tamén dicir cal é o límite de todo isto, é dicir, que a xente ten a capacidade de dar prioridade ou non a un proxecto, máis en prata e máis arriba da mesa. Se o Concello non quere facer o BIC, o facemos ou non. Entón, nós, como xestores do patrimonio, e xente que estamos a traballar aquí con unha comunidade, temos moi claro que queremos incluir a todo o mundo e o diálogo está aberto, pero que ten que tomar a decisión é a comunidade de Casallo e a comunidade de Montes como xestora dun espazo no que queremos intervir. Isto para nós é fundamental. É tan claro que cando teñamos a proposta BIC xa finalizada para incoar, o primeiro que ten que pasar é por o filtro da comunidade de Casallo e a comunidade de Montes. E despois podemos incluir a todo o mundo que quera meterse no carro e se hai que mudar unha coma para que o Concello e as pizarreiras estén contentas, parece ben, é un diálogo. Pero temos que decir, dentro da nosa posición de xestores de patrimonio, quen ten voz e quen ten a capacidade de decir que este proxecto saia adelante ou non. Entón, en prata, se a comunidade de Montes e a comunidade de Casallo queren facer isto, con todo o que ten que ver, con todo o que implica, con toda a protección e con todo, se queren facelo, que o Concello as pizarreiras non, o facemos, o intentamos. Se é o contrario, non o faría, pero o diálogo está aberto. Era por el éxito o non, porque unha vez que se consiga, o que decía Carlos, que pode quedar para unha vez que se consiga, supostamente, pois irá adiante con moito traballo, pero os tramos que poden poñer determinadas administracións ou intereses económicos poden dar o traste con todo o traballo que queremos que vamos a facer ahora, que estamos de acordo en que é o primeiro paso, habría que dar, pero non sei como pensar alguna proxecto de César, mira, te digo o micro César. No, pode dar. César. Razonar y perder todo para un buen fin. Eu só quería decir dúas cousas. Unha delas é que non creo que ningún dos que estamos aquí estemos en contra de cerrar ninguna empresa, xa local ou algo onde sexa. É máis, oxalá funcionasen 100 anos, pero non o van a fazer. Van cerrar. O único que queremos nós para a nosa parte é ter a cesta con máis cosas. Pode ser pizarreiras, pode ser viño, pode ser máis cousas. Ben, cando isto colapse, que vai colapsar, colapsou León, colapsou Alborraz, colapsa as minas todas. É que nin engañas nin engane, todas. Nin a mina de Armeduras de 1000 anos, nin a pizarreira van de 1000 anos. Pero ningún dos que saíes aquí estáis en contra das minas. Ningún. Inda que de palabras moito digáis que sí, todos tedes un destos non sí. E isto sale das minas. Outra cousa que non as vexedes da ventana da vosa casa, pero sale das minas. Porque é moi bonito dicir, non me gustan as minas, pero son as veces da miña casa. Pero as minas existen. Ya querémolas. Porque non queremos volver a madeira e a leña nos chan. E por eso quero dicir que nadie está en contra das minas. Outra cousa é que digamos, non, queremos proteger aquí e hai unha mina. Pois ao mellor, nin esa mapa ten que ser tan grande, nin tan pequeno. Temos que chegar a un acordo entre todos, é dicir, hasta aquí. Porque non se pode proteger todo, nin se pode destruir todo. Hai que chegar a un consenso. E xa o único que quería dicir. Bueno, a mí me parece que isto foi moi enriquecedor e que ademais tedes camiño para andar. Tedes camiño para andar e que efectivamente agora xa tedes moito camiño a andar, vades a salir. Darvos as grazas por permitirnos asistir, porque é moi bonito asistir ás cousas que nacen, pero xa vos dixen antes, tedes obrigas de que se faga maior.
que desobrigar e máis un país como temos a demografía do noso, que chegue, e como temos a sorte de vivir moitos anos, que somos un país no que vivimos moito, pois somos un proxecto agora que nace, ten que coller a andadura e además chegar a moi maior. Así que, parabéns, e seguro que o vades a conseguir, e moitas grazas, non sei se tú queres pechar. Así, sí. Únicamente dar as grazas, por suposto, á Comunidade de Montes. Eu teño unha débeda pendente con vos, que é unha servilleta, pero chegará. E por suposto a Sputnik, a Brego e a Encarna e a todos os que participaxedes. E eu quería agradecer especialmente o Consello da Cultura Galega e as persoas que fan toda a parte técnica, porque vir aquí foi un reto moi grande, foi moito traballo, moito esforzo, non están aquí José e Rosa, pero, bueno, eu quero un aplauso para eles porque